Ben, este é o vídeo onde imos explicar como funciona a ornamentación do cuatrillo, que vos expliquei no vídeo anterior, xenérica para todos os patróns, e con un ensaio xenérico para todos os patróns, e agora ímolo facer pois, nun patrón rítmico determinado, neste caso no patrón de xota, vale? Xota ou foliada. Entón, como funciona aquí? Ímolo facer no final do patrón rítmico, taca, taca, ta, taca, ta, vale? Pois no taca, ta, ta, imos facer o cuatrillo, que sería... Vale? Unha vez que ensallemos outro, o sea, e aumentemos a velocidade do... Pois entón, xa vai a ser moi doado colocalo no sitio determinado. Agora sería na xota, poderemos empezar un poquinho máis despacio. Taca, tica, ta, taca, ta, ta, ti, taca, taca, ta, taca, ta, ta, tica, tica, ta, taca, ta, ta, ti, tica, tica, ta, taca, ta, ta. Nos imos enseñalo sempre así, facendo no final, pero evidentemente o patrón podese mover. Unha vez que xa o teñas dominado, vai ser moi fácil cambialo de sitio. Al principio ímolo facer aquí, e para ensayarlo ímolo facer sempre no final, sempre no final. Despois, evidentemente, ti cando tocas é un ornamento, o sea, se vai a empregar en sitios puntuales determinados que son os que van a definir a túa maneira de tocar. Se estamos tocando, por exemplo, foliada de Luxán, sobre todo en finais de frases, finais de partes, son moi interesantes facer o patrón rítmico. Se vos fixades, sobre todo, nos recursos que emprega a pandeireta, pois podemos tamén igualar ou buscar os sitios ideais onde pode funcionar o patrón. Un sitio, por eso, ou o que vos digo, nos finais de parte, etcétera, ¿vale? Pues nada, practícalo, ¿vale? Este sería... Tica, tica, ta, taca, ta, ta, tica, tica, ta, taca, ta, ta, tica, tica, ta, taca, ta, ta, tica, tica, ta, taca, ta, ta. Veña, moita sorte.